María, vexo que vamos presentar un libro, vamos, vas falar dun libro de un personaxe para mí moi singular. É atractiva, aínda que parezca que non, porque foi moi polifacético e, sobre todo, porque dos seus textos que escribiu sobre gastronomía, temos moitas recetas de como se fan moitos platos típicos de Galicia. E como non, sempre que falamos de historia da gastronomía e de gastronomía ten que sair Sí, pero picadillo. precisamente aí sí que chego a dar a volta porque esta antoloxía das confidencias de Picadillo é de todo menos de Menos de... gastronomía. Porque xa dixen que era un personaxe moi Sí, polo polifacético. que De máis feito, é foi alcalde coñecido, incluso, sí, foi alcalde da alcalde en Coruña. dúas ocasións. O que pasa é que, bueno, a primeira vez foron 2 meses e a segunda pouco máis, por aí andivo a Xa, cousa, pero moi singular, pero Deixou precisamente, impronta claro, precisamente na Picadillo é cidade herculina. coñecido por ese libro, La cocina A práctica, práctica. que era o que había. Realmente eu penso que era o que había, era o libro de cociña, pois, neste caso a miña avoa, de xeración de miña avoa, un pouco para atrás, era máis ou menos o libro que había Que tiñan de sobre cociña, non? receitas de Bueno, pois cociña neste galega. caso Xavier Maceiras o que fai é unha recopilación bueno, Picadillo naceu aquí en Santiago, no 1874, pois aquí moi cerquiña, porque naceu no número 3 no número 23 do De Preguntoiro, Preguntoiro. pero con poucos meses marchou xa para A Coruña, non? E faleceu moi novo, con 44 anos, faleceu na Coruña no 1918. Entón Xavier Maceiras o que fai é, con motivo do centenario, que sería iso, no 2018, falou coa familia e fixo unha recopilación de, bueno, pois dun montón de artigos que ele escribía, Porque escribiu describe durante de varios prensa. anos en dous xornais, un era Lorzán, outro sí que non me acordo como se chamaba. Había dous xornais nos que escribía nada, eran notiñas, porque de feito estos son, xa ves, como moito dúas páxinas, non? E o que fixo foi a recopilación de todos esos artigos pois que tiñan que ver, a verdade, que as cousas máis variopintas, porque desde falaba tanto de moda, como de as súas viaxes, como de calquer cousa que ocurría así ao seu arredor. Era unha persoa, Con moitas o que me gusta, inquedanzas, sí, e o sí. que me gusta Unha persoa culta. destes escritos é que están todos escritos como ela era, con moitísimo humor, porque era unha persoa, sabes, que era grande, gustáballe moito comer, e a verdade é que se ría sempre, cada vez que alguén se metía con el tomaba a risa, eh? Sempre lles contestaba, pero en plan humorístico e tal, a verdade que moi ben. Bueno, pois fala de todo un pouco, pois a finais de 1909, por exemplo, fixo unha viaxe a Hamburgo para unha dieta destas de adelgazamento e todo, e pois tamén conta todo iso. A Conta a verdade experiencia que sí. para adelgazar, pero eu creo que A viaxe, todo. gustáballe moito comer, gustáballe moita comida, pero era un pouco, digamos, a boa comida, un pouco Sí, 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 sibarita. era sibarita, eu Un penso pouco que sí, sibarita que porque sobre todo disfrutaba da comida, pero sabía sí, o o que que comer comía, o va. que tragaba, non, Sí, sí, o sí. que degustaba. Despois eso, que moi variopinto, con moitas inquedanzas, e ademais deixou, como dixen antes, a súa impronta na cidade da Coruña, que sempre o recorda. Bueno, pois cheguémonos entón á figura de Picadillo a través desta antoloxía das confidencias De de autoría Xavier Maceiras. de Xaver Maceiras.